Bueno, boas noites a todos. Iniciamos a sesión do Pleno Ordinario da Corporación Municipal do día 21 de marzo de 2019. Como todos sabemos, no día 19 de marzo de 2019 produciuse o pasamento da secretaria interventora deste concello, dona Elena Suárez Rodríguez. Dende o ano 1997 desenvolvía as súas funcións con total dedicación e profesionalidade que demostraban en todo o seu traballo, polo que merece un recoñecemento do Concello de Boqueixón. O Concello decidiu declarar loito oficial no Concello os días 11 e 12 de marzo de 2019 e suspendéronse todos os actos oficiais do Concello durante esos días. E quero que sepades que a familia trasladoume e pediume que vos trasladase a todos o seu agradecemento por haber nos acompañado no seu funeral. Creo que merecía, vamos, por parte nosa, creo un homenaxe, certo homenaxe, que creo que con esto creo que se fai algo de homenaxe ao seu traballo. Supoño que unhas veces sería máis acertada que outra, o trato que eu creo que con ela sempre foi bo. Se algún día tiña algunha bronca con alguén, o día seguinte chamaba ou falaba con el para tratar de arreglar as cousas. Realmente creo que era unha persona ca que se podía falar. Evidentemente, a raíz desto, estamos ahora nun período no que non temos a unha secretaria interventora ou secretario interventor asignado. Entonces, solicitamos a Dirección Xeral de Administración Local iniciar os trámites para tratar de ter unha secretaria. Entonces, mentras se consigue eso, ou tratamos de que se nombrase unha funcionaria do Concello como a secretaria accidental. Entonces, pedimos que fose Adela Lamela a que se constituíse como secretaria accidental, e veu aprobado por a administración local o día 14 de marzo. Entonces, a partir de aí, Adela Lamela é a secretaria accidental do Concello de Boqueixón. Se alguén quer ver a resolución, pois está, teño aquí para que a poidades ver. Entón, agora pasamos entonces ao orden do día, que pasa pola aprobación da acta anterior. Ten a palabra o señor Carabal. Ben, boa tarde. O noso grupo, antes de empezar co da acta anterior, pois tamén se suma ao pésame, non, polo falecemento da secretaria interventora deste concello. Trasladámoslle o pésame aos familiares xa ao seu día, pero quixéramos trasladarlle tamén o pésame a todos os compañeros de traballo que tuvestes tantos anos con ela. En canto á acta non vamos a facer ningunha consideración. Sí, o Grupo Popular tampouco efectivamente. Entón, apróbase a acta anterior por unanimidade dos presentes. Segundo punto da orde do día, modificación da vocalía na mesa de coordinación interinstitucional contra a violencia de xénero. Con data 11 de outubro de 2018 tivo lugar a mesa local de coordinación interinstitucional contra a violencia de xénero dos concellos de Boqueixón, Touro e Vedra. Como participantes da mesma figura persoal político e técnico do ámbito da administración local, periférica, sanitario, educativo e de seguridade dos concellos de Boqueixón, Touro e Vedra. Con data 21 de xaneiro de 2019, dona María Esther Facal Méndez, vocal titular desta mesa por parte do CPI plurilingüe de Vedra, confirma que xa non traballa en Vedra, pois se xubilou. Con rexistro de entrada 18 de febreiro de 2019, o director do CPI plurilingüe de Vedra comunica que a profesora dona Alba Carril Casanova é a persoa que ocupará a vocalía titular da mesa de local de coordinación interinstitucional por parte do CPI de Vedra, e a profesora Pilar Blanco Moure será a suplente da citada vocalía. Tendo en conta que na mesa figura como vocal titular dona María Esther Facal Méndez e como suplente dona Alba Carril Casanova, proponse ao pleno o seguinte acordo. Nomear como vocal titular do CPI plurilingüe de Vedra a dona Alba Carril Casanova e dar de baixa a dona María Esther Facal Méndez. E nomear como suplente de vocal do CPI plurilingüe de Vedra a dona Pilar Blanco Moure. E dar de baixa como suplente a dona Alba Carril Casanova. Algunha... Ten a palabra o señor Carabal. Non, nós non vamos a facer ningunha observación, pero a observación se vamos a votar a favor, pero como puntualización que nos parece curioso, si se quere, de que pasou creo que catro veces polo pleno a mesa de coordinación por cambio de vocales, pero nunca por contido, non? E a ver si somos informados tamén do contido destas xuntanzas, que é máis interesante que os cambios que haxa por moitas cuestións, non? Que non nos metemos nelas. Creo que se están por parte da coordinadora da mesa, que é Cristina, a directora do CIM, están facendo unha serie de reunións, bueno, non reunións, senón actividades formativas para todos os membros da mesa, para que realmente o que sepan moi, porque na primeira mesa o que se tratou foi que moitos dos, por exemplo, médicos ou as enfermeiras ou eso, non sabían como actuar en caso de que houbese ou que detectasen algún caso de violencia. Entonces, o que se vai tratar de facer é unha actividade de formación, pero non somente para os da mesa, sino para todos os, digamos, nun CPI, pois todos os profesores, nun centro de saúde, pois todos os médicos, todas as enfermeiras, o personal que haxa por alí. Realmente para que sepan como actuar, porque realmente o que se plantexou aí nesa primeira reunión é que non sabían como terían que facer en caso de que detectasen ese tema. Entonces, o que están facendo ahora é actividades de formación para na seguinte reunión pois xa ter algo máis sobre o que falar, vamos, sobre o que discutir. Entón, aproba tamén por unanimidade este acordo. Terceiro punto da orde do día, aprobación do regulamento do réximen interno da Escola Infantil Municipal Raíña Lupa. Remitiuse a todos os presentes a proposta de acordo, o cal serían os puntos que habería que cambiar por unha normativa que nos, unha instrucción que nos veu de inspección da Xunta. Creo que tedes todos á vista. Aparte de eso, con relación a este regulamento, cómpre engadir como requisito obrigatorio para que un neno ou nena poida acudir a este servicio que este ao día no calendario de vacunacións. Iso non iba incluído neste borrador, entonces creo que a raíz da normativa que se está salindo ahora, creemos que é conveniente xa incluílo no punto 3.5 de condicións que sean, tamén inclúe tamén os nenos e nenas deberán ter ao día o calendario de vacunacións para poder inscribirse na escola infantil. Entonces, isto sería a maiores do que está aquí nesa proposta. Ten a palabra o señor Canaval para porque non, para poder poñernos a ler todo isto, é mellor que xa, si hai algunha cosa que debamos discutir, pois é mellor xa ir punto por punto. Ben, nos vamos a manter o mismo criterio no voto que usamos cando se aprobou o regulamento, que nos abstivemos. Os motivos que argumentábamos daquela era de que nos parecían moitos incrementos das tasas en relación á tasa que había. Era verdad que non se estaba aplicando a tasa vella, senón que se estaban usando os precios dos decretos da Xunta. Bueno, despois podémoslo comprobar. Pero si nos chama a atención, e agora acabo de dicir o alcalde, pero dixo de refilón o porqué desta modificación, porque o regulamento foi aprobado en xullo do ano 2017, se non me equivoco, e volveu ao pleno no 8 de novembro do 2017 tamén, porque o mismo iba a dicir chiringuito, pero vou a ser preciso, o mismo servizo que informou ahora, que é o servizo, en algún sitio teño, o Servicio de Inspección de Familia e Menores, fora o que xa no seu día pois fixera unha serie de correccións que foran introducidas, pero dixo que cambiara a normativa. Creo que entendín eso, non? Porque parece que é unha autoenmenda que fai o mismo servicio. Á vista da proposta da alcaldía, como non temos un informe da consellería, dá a sensación de que o servicio de atención ao menor o que fixo foi autoenmendarse daquel outro informe. Pero bueno, si cambiou a Isto. Isto, exactamente. Isto volve a enviarse outra vez. Decía que isto, unha vez que este aprobado polo pleno, temos que volver Envialo. Envialo outra vez á inspección para que den o seu visto bo. Vale, logo pero despois é cando tuvo que cambiar algo porque se publicou, eles xa fixeran as súas e agora volven a facelas 2 anos despois, entonces algo cambiou. Algún... Bueno, estaría ben saber os cambios que houbo, non? Bueno, a que se deben estes cambios, sobre todo de reducir de 20 a 17 prazas, por que se reduce? Terá que haber algunha explicación lóxica, non? Por motivos era que non, no, vamos, houbo que renunciar a incrementar esas plazas porque uns temas de accesibilidade. De accesibilidade. Vale, si despois a posteriori do pleno nos poden enviar pois o informe donde se, bueno, o que mandou a consellería donde se digan as razóns do porqué, pois non estaría de máis sabelo. Porque sabendo que hai demanda, non, que se reduzcan as plazas, pois chámonos a atención. Entre os cambios que se propón, pois era un deles era a modificación do número de plazas. Hai un cambio de redacción do apartado 231 que non entendín, pero é un cambio de redacción. Ao final di o mismo o punto vello que o novo. No artigo 7 tamén que se cambia relativo ao personal, que se engade e se sustitúe e se cambia certo persoal, como é o persoal de coidados. O que sí que no artigo 10, no réximen de financiamento, non se entende claramente o que cambia porque fai referencia á proposta da alcaldía ao apartado 5 e no artigo 10 non existe apartado 5. É verdade que existen dous apartados 4. Sí. 4. E aparte nese apartado 4 bis, hai dous 4, debe ser por falta de numeración, non? A ver, artigo 10, apartado 5, parágrafo 3. 3. Artigo 10. Si, eu fun aquí, eh? Sí, eu estaba mirando o que cambiou con respecto á que había aprobada. 5, 3. Ai, con respecto ao anterior, dis. Porque aí está xa modificada, xa están os cambios feitos, pero di aquí o que explica é o que cambia. Entón non había apartado 5, había dous 4. Bueno, entendo que sexa o segundo 4 do que había. Pero o texto do segundo 4 era bastante largo, e sustituíuse máis do que di na proposta da alcaldía. Ben, tiña tamén aquí apuntado dos non vacunados, pero xa mo aclararon. Non teño nada claro, o das vacunas. É unha cuestión que non teño nada clara. Non sei se é bo, se é mal, non o teño claro. Non teño un criterio claro porque, bueno, si pos unha vacuna realmente é eficaz, pois senón non a pondrías. Entón, se alguén non ten vacuna, tampouco hai peligro de infección ou de contaxio, non? Non o teño nada claro. Non o teño nada claro. Iso, O médico pode explicarnos se cadra mellor. Iso fano porque, bueno, veuse que hai repunte de certas enfermidades e non é porque, digamos, se vacuna, non se, é porque se non se vacuna a esa persona, non só afecta a esa persona que non se vacuna, senón que inclusive afecta a outros Que están vacunados. Sí. Entonces, para que se vacuna? Si A ver, pode porque afectar igual. porque disminuye o risco, é como unha vacuna de gripe, non? Disminúyeche o risco de ter a gripe, Pero a pero non implica que non a teñas. A vacuna da gripe, bueno, despois discutimos. É distinta. <laughs> Iso está ben. Digo que non o teño nada claro, que me parece ben que se vacunen, non son dos sistemas antivacuna, non quede claro tamén. Eh? Que pasa? Non vacunaste os teus? <laughs> Esa pregunta vai con trampa. Pois ves. Ben, por último, como xa dixemos en plenos anteriores, chama a atención, porque era un dos argumentos que empregábamos, que despois dos inxentes recursos para a propaganda que gasta a Xunta nese programa ficticio de Ruralízate, non se establezcan reduccións aos prezos das escolas infantís no rural. Iso sí axudaría ao obxectivo da ruralización e non os inxentes cantidades en propaganda, porque a Xunta plantexa un decreto que é o mismo para a gardería que está alí nos baixos dos cantóns da Coruña, que é para unha gardería que está na Peroxa. Bueno, por un lado, mira, aquí en Boqueixón, na guardería municipal, hai un porcentaxe importante de familias que non pagan nada. Sí, bueno, pero como un realmente grande como un porcentaxe grande que non pagan no centro Santiago. É por cuestións de renta, pero digo, os prezos son os mismos en Santiago, no centro de Santiago, que do que son en Boqueixón, e non debería ser. Si realmente queremos ruralizarnos, pois aparte de dotarnos de servicios, xa non digo de calidade, pero sí de servicios, aínda que sean malos, os que hai tamén deberían ser máis baratos, hai que potenciar o rural, non? Pois en vez de meter eses cartos na televisión de Galicia, facendo a propaganda, máis nos periódicos, na Voz de Galicia, pois podían aplicarse en medidas efectivas. E esta é unha medida efectiva. Esta ou a reducción do transporte público, como si existe, pero non existe máis no rural que no outro sitio. Digo, é unha idea que se lle pode lanzar a Xunta. Nada máis, vamos a externos. Sí, no, vamos a absternos sobre o reglamento. Apróbase por maioría de 8. Punto número 4 aprobación de facturas de recoñecemento extrajudicial. Aí enviámoslle, non sei se virían o correo electrónico que lle enviamos hoxe co tema do recoñecemento. Hoxe recibiste un correo porque había unha serie de facturas de enerxía eléctrica que xa estaban contabilizadas entonces por un erro de persona que lle pasou as facturas por duplicado, entonces aparecían dúas facturas que non deberían, que non estaban. Entonces pasouse creo que ansi eran 57.000 euros de recoñecemento extrajudicial a 34.362,97, dos cales prácticamente 26.000 deben son de factura de enerxía eléctrica e o resto, sobre 8.000 euros, son de facturas que chegaron pois tarde. Unha é do servicio de Xantar na casa, unha dunha reparación dunha roda dun trator, a factura dun traballo de elaboración de RPT, unha factura de reparacións das bombas de suministro de agua en Horto, que chegou moi tarde, entón non se viu nin que nin, vamos, no, tiñamos o balance, pero non chegara a factura. E despois unha factura pequena de material de construcción, outra de produtos de alimentación para a escola infantil, outra de produtos de alimentación para a escola infantil, e outra da empresa que nos leva a maquetación de Sanera, a páxina web e as redes sociais dos meses de xuño a novembro de 2018. E o resto son todas facturas de enerxía eléctrica. Ten a palabra o señor Canal. Ben, nós non vamos a ser orixinais neste punto, mais como é o primeiro recoñecemento extrajudicial de crédito que se fai baixo o sistema de gravación de audio e vídeo, vamos a repetir o que vimos repetindo, o que veño repetindo personalmente desde o ano 2005 pa aquí, igual que está transcrito nas actas textualmente, en todas, pois ahora vamos a deixar constancia deso en audio e máis en vídeo. E o propio Consello de Contas de Galicia ten reflectido no informe de fiscalización a este Concello que o recoñecemento extrajudicial de créditos é reflexo dunha situación de deficiente xestión municipal que trata de dar solución á existencia de obrigas de pagos en crédito orzamentario. Aínda que, como é lóxico, esta figura existe e aparece dentro da legislación referida ás facendas locais, está permitido excepcionalmente pola lei como medida de protección dos intereses de terceiros, é dicir, dos provedores dunha administración local que non van a deixar de cobrar porque a administración local non teña crédito. Mais a súa aplicación, e así está recoñecido na xurisprudencia e nos diversos informes do propio Consello de Contas de Galicia, supón unha quebra do propio concepto orzamentario e dos principios de anualidade e especialidade cualitativa e cuantitativa. Analizando os datos vemos claramente que non se cumpre este grau de excepcionalidade. Dende o ano 2000, ahora dou os datos, o Concello de Boqueixón recoñeceu extraxudicialmente 3.666.248,58 euros, o que supón un promedio nestes 18 anos de 206.611,57 euros, movidos dun ano para o seguinte. Coas facturas do presente pleno, no presente ano, apróbanse 103 facturas de gastos do exercicio anterior por importe de 34.362,97 euros. O importe do aprobado extraxudicialmente supón o 1% do orzamento total de gastos, chegando ao 1,10 se temos en conta os orzamentos por operacións correntes. Quere isto dicir que máis do 1% do orzamento está comprometido por gastos do exercicio pasado. Vemos que neste ano parece que se vai a reducir o recoñecemento extrajudicial de crédito. Se ben non se pode dicir que sexa excepcional, son 103 facturas, non é unha, dúas, tres, son 103, eh? E tampouco podemos decir que sexa a cifra aberta. Temos feito nos últimos anos recoñecementos extrajudiciais no mes de decembro. Entonces, de momento pode que sexan as únicas, si son as únicas é unha cuantía inferior á media e inferior ao ano pasado, pero de todas formas sigue sendo un procedimento que é totalmente irregular facelo desta forma, porque non é unha, dúas ou tres facturas, senón que son, repito, 103 facturas. En fin, recordarlle unha vez máis que o recoñecemento extrajudicial de crédito racha ese principio de anualidade do propio orzamento e que despois do dito nestes anos síguense facendo recoñecementos extrajudiciais masivos. E esperamos que non se fagan máis, ou que se fagan ben, ou que sexan puntuais, que deixen de facelos porque saben que é un acto irregular e á súa vez tamén ilegal. Nada máis. Esta legislatura é a última. Nesta é a última. Sí. Sí. Falamos en maio. Esta legislatura é a última, despois veremos. Usted considera irregular, pode ser que sea irregular este recoñecemento, pero ilegal non é ilegal. Todos. Eu non é que o considere eu lin parte dun informe do Consello de Contas de Galicia do ano 2003, 4, ou así que lle fixera. Foi o único informe que O último palabra que dixeches foi que era É ilegal, sí. Facelo así é ilegal. Pois non, eso non, non é ilegal. Sí, porque vamos a ver, si a legislación básica de facendas locais o recoñece como un grau excepcional, ademais dá uns procedementos para facelos, é dicir, factura a factura. E aquí se meten 103 facturas, é ilegal. Non hai discusión. Desde o punto de vista xurídico creo que non hai discusión. Pero bueno, de todas formas determinaría un xuiz. Iría encantado, se me demandan por decir que dixen que fora ilegal, iría encantado a declarar a calquera xurgao. Pero No. encantado, eh? Xa, pero eu non me refiro a que non vayamos a denunciar a nadie. Que non estamos aquí, eu por lo menos non estou aquí para denunciar a nadie, e menos polo que se pode decir aquí nesta mesa, neste pleno. Pero sigo dicindo que é conforme que ten dito moitas veces, e creo que vostede escoitou a secretaria que hoxe non está connosco, que si podendo ser irregular non era ilegal. Eu manteño que sigue sendo que non é ilegal, que non sea moi correcto, tamén pode ser que sí, pero non é ilegal. Bueno, faise mal. Existe un, como se chama, un procedimento para facer estes actos, que tamén está escrito na propia lei de facendas locais, e moitas veces discutindo coa secretaria este punto, pois ten recoñecido que ela non iba a facer un expediente por cada unha das facturas, porque entonces traería aquí, temos falado, hoxe hai 103 facturas, pero temos falado de máis de 400 facturas. Pero ti ves que de todas as 103 facturas, non sendo unha, dúas, tres, catro, cinco, seis, sete, non sendo oito, as outras son todas pero son facturas igual. De alumeados, son sí, todas pero son facturas igual, o sea, pero porque chegan sempre tarde, hai que revisalas, moitas hai que devolvelas No, mira, aí sí que non. Vamos a ver. Non veñan co argumento de que as facturas chegan tarde, porque poden chegar tarde e poñerse no presuposto de 2018 como se fai. Non se pon, porque non se pon? Non porque cheguen tarde, porque non hai consignación orzamentaria. Bien, e tomar un acto, e ademais dio a propia lei, tomar un acto sin consignación. orzamentaria é ilegal. Polo tanto, facer un recoñecemento extrajudicial de crédito, na miña mente matemática, é ilegal, porque se é ilegal tomar un acordo, se toman, porque se están tomando, entonces é ilegal o acordo que se toma, penso eu. Que? Tamén é ilegal. Entonces non se poderá gastar. Habrá que apagar as luces ou tal, pero é ilegal tomar un acordo sin ter cartos. É ilegal pa un concello, pa unha persona é unha temeridade. Pa min é unha temeridade. Eu se tomo un acordo e non teño cartos, vanme a chepa. Pode ser que sí. Bueno. Como se de acuerdo, vamos a votar. Votamos. Votos a favor? Votos en contra? Tres. Apróbanse as facturas. Punto número 5. Aprobación, se procede, da relación de postos de traballo do Concello de Boqueixón. Axuntóusevos a todos estes días unha serie de documentación relativa a un proceso de valoración dos postos de traballo aquí do Concello de Podo Boqueixón. facer unha puntualización? Sí. Aparte de toda a documentación que se nos mandou, non existe proposta. Sí, eu teño que tamén Sí. No, hai a proposta. No expediente que se nos mandou non existe proposta. Non, No. non, Non incluístes proposta. Ah, no, que eu te pongo aquí, no. No. Eu E o informe de secretaría? Sí. O informe sí, Sí. O informe sí, pero a proposta non. Pois foi un fallo como en casa. Pode Anselmo. Anselmo, por favor, pódesnos facer unhas copias? 11 copias. 11. Unha pregunta, e o primeiro, envióusevos o informe da primeira vez? Informe. Informe de Secretaría de Intervención. No, o informe da Secretaría mandáchelo o lunes. Xunto co RPT, que xunto ca Iba xunto ou veñeron eses despois, os definitivos? Eu creo que viñan dos correos distintos. Sí. Sí. Pois mil perdones, porque No, foi pouco entre a música e sobre todo vou empezar coa batería, unha cousa e outra, non teño tempo para Porque todo. eu sei que o lunes non quería que Non, se pero mandase o informe mentre estivo, non porque queira sobre todo o informe sobre. E se non mandas o informe, pois claro, se non eu vou. Pero tanto que non viñera. Podo dicir algo, non tides aí todos. Este é como estuveramos nun funeral, todos calados aí. Hai que levar a vida con outra alegría, porque non está a cousa. Ti lévala que está cuidado. Non está. O problema teño eu. No. Pasas para aquí, pasas para ese día. Para ler, para cando que firma. Bueno, proponse a elaborar a relación de postos de traballo e de ter sido obxecto de negociación e considerando o informe da Secretaría e Intervención, proponse ao Pleno da Corporación o seguinte acordo. Aprobar inicialmente a relación de postos de traballo de conformidade co texto que consta no expediente que inclúe documento 1, que era a situación previa, documento 2, organigrama, funcións e RPT, e documento 3, valoración dos postos. Segundo, expoñer ao pleno ao público a referida relación de postos de traballo durante o prazo de 20 días hábiles a contar dende o seguinte o da publicación deste anuncio no BOP, durante os cales os interesados poderán examinar e presentar reclamacións. Transcurrido o dito prazo, a aprobación elevarase definitiva se non formularan as reclamacións, suxestións ou alegacións. En caso contrario, a relación de postos de traballo deberá ser obxecto de aprobación definitiva logo da resolución das reclamacións, suxestións ou alegacións presentadas. E terceiro, unha vez aprobada definitivamente, remitir a relación de postos de traballo aos órganos competentes da Administración Xeral do Estado e da Comunidade Autónoma dentro do prazo de 30 días e publicado íntegramente no BOP. Por parte de aquí da alcaldía, despois de dunha serie de peticións por parte de moitos traballadores de reconsiderar a súa valoración, entón decidiuse facer valorar os postos de traballo para que confeccionar unha nova RPT. Encargouse a unha empresa esta valoración, formular esta valoración de postos de traballo. Despois de varias, creo que foron cinco sesións, cinco mesas de negociación cos sindicatos e cos traballadores, e chegouse máis ou menos a un punto de acordo, que evidentemente supónse que aínda vai haber algún tipo de alegacións unha vez que teña isto aprobado. Creo que face, posiblemente para nalgúns departamentos era necesaria, vamos, prácticamente en todos, entonces se vai tratar de levar adiante. Hai algúns traballadores que polo circunstancias que tal, nalgún servicio preferiron non entrar á hora de valorar neste RPT, e así se aceptou. E o resto, nalgún caso, non se decidiu introducilos porque non son realmente servicios que digamos estruturales. Entonces realmente está, como son servicios que están bastante pendientes de si continúan ou si os asume a mellor a Xunta, pois realmente non se fixo por incluir estes servicios na RPT. A RPT en ningún caso supón que ningún traballador vaya a percibir menos salario, todos, hai un lixeiro incremento para todos. Creo que ao final deban dar o número sobre o incremento anual para toda o que é todos os traballadores sobre 100.000 euros anuales, que se en caso de facelo, pois iríase negociando e se incrementa, facendo ese incremento non no mismo exercicio, senón ir paulatinamente, pois, digamos, pois 4 ou 5 anos ou se se pode ser, para irlos incorporando, adaptando a este RPT, o que é o pago a cada traballador. Ten a palabra o señor Cadaval. Ben, non sei moi ben por onde empezar. Ben, nos, en canto a os traballos que se fixeron, pois si vemos cousas interesantes, non só da valoración interesante, pero vemos outras cousas que non sei como poñerlle o adxetivo, pero paréceme en certos momentos deshonesto desde un punto de vista profesional o informe. E explícome nun caso coherente. Ter ou valorar obxectivamente un complemento específico dun capataz con máis de 18.000 euros anuais, entonces é que o secretario interventor debería ter 70 ou 80.000 de complemento específico. Paréceme deshonesto. O sea, fixeron un guante e hai puntos que me parecen positivos. Non, eu no da estrutura, aínda estábamos falando antes de vir po pleno, o da estrutura, pois, Sí, é a estrutura que hai, é a real, non? Nós proporíamos outras cousas, non? Nós faríamos outras cousas, desde logo, pero co que hai parécenos máis ou menos coherente, pero despois é que se ven uns zapatazos que me parece deshonesto desde a persona ou persoas ou equipo que fixo, pero deshonesto, eh? O sea, paréceme insultante casi, podría dicilo. <coughs> E en outro orden de, nós desde logo non vamos a votar a favor desta RPT. Vimos o informe da Secretaría onde se garantía que a RPT contiña a totalidade dos postos de traballo, non sei se é certo ou non, á vista do que acabo de escoitar. Despois dicía que a RPT foi obxecto de negociación, o que non sabemos é se houbo ou non acordo. Dice que houbo negociación, pero non sabemos se realmente houbo acordo ou non. Nin ven en ningún sitio do expediente, e iso que é extenso, non, neste punto. Tamén di que, bueno, que corresponde ao pleno municipal a adopción do acordo por maioría simple, ou sexa, que supoño que se saldrá adiante. Simplemente decir que máis que a relación de postos de traballo, preocúpame os contratos en fraude de lei que hai neste concello. O sea, hai moitos traballadores que están reenganchando contratos temporais. Xa no seu día pasou co servicio co Grumir, co servicio de intervención rápida, donde realmente se demostrou de que estaban en fraude de lei. Entonces paréceme máis urxente pois que unha administración pública non teña contratos en fraude de lei, paréceme moito máis urxente que aprobar a RPT. De todas formas, se os traballadores están así contentos, non imos ser nós os que lle digamos que non. Pero por estes motivos que acabo de decir e sobre todo ese da deshonestidade profesional do informe, votamos en contra da proposta. Hai determinadas cousas que posiblemente a mellor nun determinado momento pois igual se poderían valorar de outra forma. Hai certos traballadores que teñen uns dereitos adquiridos. O traballador, ese traballador, no momento en que ao mellor ese traballador se xubile, unha persona que poida sustituir a esa persona vai ter un complemento específico que lle corresponda adecuado ao traballo, non este. É que me está dando razón, estáme dando razón. É que me está dando totalmente, pero, porque aquí o que se valoran son os postos de traballo e o complemento específico, pois dentro de aí tiña uns obxectivos, non? Pois as horas que botas, o que tes que estar pendente, si tes guardias, non tes guardias e todo o demais. Entonces, si me di que despois de que se xubile este, o que veña de capataz vai a estar peor, estáme dando máis non vai, a razón, non vai que pedimos o informe. É que va, eu, vamos a ver, si vostedes poñen o informe, analizan, pois con as variables, que isto é moi subxectivo, de todas formas, analizar as variables cuantitativas a través de índices de valor, porque é o que se fai, non? Entonces, adáptase a tal. Pois se me ven no estudio de tal que o complemento específico pois son 9.000 euros como na maioría dos traballadores, e se lle pagan 18 porque así está consolidado, non digo nada. Pero non me fagan un informe valorando os 18.000 euros, que entonces é que non estamos facendo trampas, non? É que pa eso non gastamos 3.000 euros en facer un informe destes. Por eso digo que me parece cabreante, insultante, eh? Insultante pa calquera que lle bote un ollo. E acabamos de reconocer que hai dereitos adquiridos, xa sei que os hai. Pero a valoración non ten por que coincidir co real. O sea, podíase facer unha valoración e ser os 9.000 euros e pagarlle 18 na RPT porque os hai que pagar. Porque ten uns dereitos adquiridos. Eu digo que o informe o que fai é unhas valoracións, non de toda. E, home, axustar aos 18.000 euros é moita ciencia ficción, eh? Un segundinho que che vou. Porque ademais veñen os criterios obxectivos que usan para chegar a eses 18.000 euros, no? Eu creo que viña ao principio do informe 2, non? No, na páxina 103. No, pero non digo de como se valoran, o que é o complemento específico, o que se valora no rollo ven ao principio antes de empezar cos complemento específico, especial dificultade técnica, dedicación, responsabilidade, penosidade, periculosidade e incompatibilidade. Pero despois viña aínda máis definido e despois veñen os números que usan para cada un. Non, é que non se suxeita por ningún, eu creo que por ningún sitio. Son as valoracións. Os complementos, onde fala dos complementos? Os complementos teñen no terceiro bloque. Pero onde fala? Valoración. Valoración. Aquí é onde están os complementos específicos. Na páxina, cal é a páxina? 21. Eu aquí tivese aí a valoración do posto de traballo e fala de todo o que se, a raíz pola cual se valora con esa cuantía, neste caso. Competencia e mando, alta. Especialización, 20, nivel 20. Media. Exigencia de permanente actualización, tamén media. Cualificación do posto de traballo, media. Responsabilidade, ten responsabilidade penal, usa e custodia de bens patrimoniais, ten relación con outros organismos, responsabilidade sobre a xestión, te valoras un con 40 puntos. Despois a complexidade territorial e funcional tamén se valora o máximo. E a complexidade funcional ten un alto volumen de complexidade. Que as valoracións son moi poden ser subxectivas. Cal non é? No, sabe igual que a min, sabe igual que a min que mañán si sacan unha plaza e a saca usted, está usted de alcalde, e saca unha plaza de capataz, non pon 18.000 euros de complemento específico, sabe perfectamente igual que a min. O sea, podemos facelo parvo todo o que queiramos, pero sábelo perfectamente. Ya, podemos dar máis, sabémoslo perfectamente. Bueno. Claro. Xa vamos ter é o que hai. Bueno. O Grupo Popular vai a votar a favor de aprobar este RPT. Pero que quero facer constar que consta porque está houbo aprobación por parte do sindicato, ademais dos servidores, dos representantes dos servidores aquí do Concello. Non houbo ningún tipo. Va, supoño que vai haber algunha alegación a nivel personal de cada un deles. Eu non dixen que non a houbera, en ningún sitio preguntei porque se viña aí, si a houbera. Simplemente por curiosidade. Tampouco teño por que saber si houbo ou non, porque eu non formo parte nin do comité de empresa, nin de tal. Con preguntar, Eu tampouco. Chéjame. Sí, bueno, pero é responsable, sí. máis supoño. Abstención. Abstención. No, nos votamos en contra. En contra. Eles levantan a mão como contra. Como nós. Punto número 6, que sería, vamos a ver, en principio é un punto que vamos propoñer deixarlo sobre a mesa, porque por a seguinte razón. Por parte do IDAE se había solicitado unha subvención para a sustitución de luminarias. Entonces o IDAE só nos aprobou conceder unha subvención de 103.000 euros. Había unha aportación municipal de sobre 20.000 euros. O sea, fíxose un proxecto de sobre 120.000 euros e temos unha aportación de 125. O IDAE danos 103 e serían sobre 25 que tería que poñer o Concello. Entonces, este contrato está ahora aprobado, aprobouse hoxe na mesa de contratación a adxudicación a unha empresa para facer o proxecto e sacar a contratación poñer estas luminarias. Entonces, isto se sería a descontar desta auditoría do que se valora aí. Entonces, realmente é prioritario contratar isto antes de sacar adiante o resto. Por lo tanto, vos propoño o seguinte. Creo que agora tedes toda a documentación que se nos solicitou a todos, se vos solicitou, se queredes un día quedar co técnico que elaborou tanto estes pliegos de as cláusulas administrativas e técnicas, a auditoría e todo eso para discutir todo o que se queira con el, que aclare dúbidas e todo o que se queira facer en un momento que se poida sacar adiante, sea ou si estamos aquí neste pleno ou se non estamos, pois os que veñan despois que os poidan facer ou non, pero ter información para poder seguir con este tema adiante. Ben, nos parécenos ben e de feito non íbamos a apoiar isto en base a moitas cousas, porque hasta dubidamos de que a tecnoloxía LED non estea superada na actualidade, pa máis dentro de 15 anos, pois xa na actualidade, non? Segundo o que nos chega. Non temos capacidade para analizar, capacidade nin técnica nin xurídica para analizar estes pregos. Creo que encargarllos a unha empresa privada ten os seus riscos. Entonces nós o que sí que solicitamos que antes de que pasen polo pleno que os manden aos servicios técnicos e xurídicos da Diputación, ou mismamente, si se pode, que non o sei, ao Consello Consultivo, porque estamos falando de 15 anos e de 4 millóns de euros. E entonces que un organismo público nos faga un pequeno informe, pois aclarando cales son os puntos, porque senón vainos a pasar igual que nos pasou co camión do lixo. Que hai que quitalo porque, bueno, é que non temos a capacidade técnica pois para entender de todo, nin nós, nin o Grupo Popular, nin tampouco o personal do Concello. No. Entonces, alguén de fora que se dedique a estas cousas, pero que sea dun organismo público, porque as empresas privadas, esta empresa que fai estes pregos, pois dedícase á enerxética e se cadra pois ten intereses na tecnoloxía LED, directos ou indirectos, outras moitas cousas. Entonces alguén dentro dun organismo e a Diputación, eu creo que se presta pa eso, e aparte ten uns gabinetes e se non externalizaría ese traballo. Estamos falando dun contrato moi grande, de moita cuantía, pa tomalo así sin tal. Xa digo, nós non estamos capacitados nin técnica nin xurídicamente pa entender No, eu creo que xa da anterior vez, pois, pasaron unha documentación antes pero claro, realmente non falamos nada delo despois. Pero a idea era eso, si quixese que viñese a persona que pois, un técnico que nos fale de como está feito toda a auditoría e como está preparado para facer o que é a inversión, como se valora, que realmente hai moitas formas de valoralo, que pode ser de máis importe ou menos importe según a calidade ou do material que se queira poñer, porque ti realmente ao mellor pois en unha luminaria LED, de tecnoloxía LED da máxima garantía, vale ao mellor pois, cinco veces máis que unha luminaria LED normal. Entonces, ti unha luminaria que che pode costar 400 euros a unha que che costa 80 euros, pois realmente hai moita diferencia. Tamén hai diferencia á hora na iluminación, en todo, moitas cousas. Entón, realmente, por eso un proxecto pode estar valorado nunha cantidade e ao mellor noutros proxectos pois valórase menos. Entón, o que podemos facer é iso, mandamos estes pliegos á Diputación, esta documentación, e que nos fagan eles unha valoración de si estaría máis ou menos. Sí, Ben. ou si se pode capear cousas ou Sí, si exactamente, sí, está dirixido eso non está, o sea, non hai ningún problema porque tamén E ademais existe, estamos dentro da FAEP ou que sea, FAEPC. FAEPAC. FAEPAC. Sí, estamos dentro de eso, que era un órgano asesor nestas cuestións. Sí, pero ao final que eso quedouse casi exclusivamente pa As Pontes e Cerceda, que non teñen as sedes. Entonces engañáronnos cando tomamos o acordo, como Fomos sempre. a unha reunión en Coruña, pero claro, realmente os que fan auditorías, sí, pero se as queres facer, tes que ter pagalas. Realmente non era un organismo que creado para eso, para dar servicios aos concellos de determinada materia, pero claro,. Non hai personal, entonces o que fan é, sí, unha auditoría sí, pero me pagas, eles subcontratan a quen lla faga e fora. Están un representante en nas Pontes e outro estaban aquí en Cerceda, cando estaban as grandes empresas de eléctricas, e realmente é como estaba funcionando. Bueno, pero mandamos á Diputación estes pregos para que nos boten fagan que nos estudien e que nos informen de como están ben, si non están ben, como ven eles. Entón, deixamos o punto sobre a mesa. Pois o sétimo punto sería a información da alcaldía, que creo que se vos pasou xa todos os informes, todo o que se estuvo facendo a nivel de decretos, de tal. Pois pasaríamos entón ao octavo punto, que son os rogos e preguntas. Ben, eu só vou a facer un e despois Mari Carmen máis Iván teñen algunhas cousas. Creo que xo dixen en algún pleno anterior e eu rogaría ao Concello, acaso a ver, non rogara, pero que instara a Fomento, a Carreteras del Estado, a quen corresponda, a que arranxe o firme e máis aglomere a vía de servicio que vai desde a pista de Deseiro ata o Breixo Panadería Fachal, porque é de extrema necesidade se non queren empezar a pagar rodas de coches. Eh? Que aglomeren ou que fagan unha rotonda abaixo. No, hai que facer un firme tamén. Digo, no da vía de servicio hai que facer un firme. Fixeron unha media rotonda. Unha rosa que xa está. Obligan os coches a ir por aí, pero despois non queren andar. Bueno, alí pa vir pa baixo é obligatorio vir pola vía de servicio e está feita un auténtico desastre. No, obligatorio non. E hai dous negocios alí que tamén, bueno, pues, hai que botarlle Obligatorio non, pero obligo. Home, se non, onde tes que dar a volta? Sabes, estás a Félix, que dar a Sí, pero tes que ir a virar a... No. Eu Xa está feito moitas veces ese rogo, esa petición. Non é un rogo, esa petición. Xa pedí moitas veces, pero Eu instábos a facelos e se non, pois animar a xente que Ah, pois joda unha roda, pois que A denunciar, a denunciar. Claro, é que algo hai que empezar a Vale. Sí. Vamos a ver, temos unos cuantos rogos, outros. Gracias. Sobre un paso de peóns no núcleo poboacional de Campo Rapado, rogaríamos que o Concello faga os trámites pertinentes para dotar a Campo Rapado dun paso de peóns que permita atravesar a calzada, sobre todo en horas puntas, sin riscos. A verdade é que alí A ver, a salida dos obreros de Santos, donde está ahora o comercio, o supermercado e tal, a veces é un pouco difícil de atravesar a carretera. Sí, porque sobre todo porque están os coches aparcados de todos os lados. Eso non hai unha, moito e onde outra cruzar. Sí. Non hai moito a veces por donde pasar e ver, hai moita xente No, maior, a no, verdade é que hai moita xente maior e a veces xa te temes que non que pase algo, eh? Todos os pasos de peatóns que temos solicitado aquí na carretera na AC960, todos nos viñeron denegados. Pero vamos, non hai ningún problema, non Exactamente, non hai ningún podemos problema en solicitar. seguir insistindo. Algún día ao mellor veñen aprobados. Sí. A por de insistir, eh? No, porque vamos, realmente eles posiblemente ao mellor en Campo Rapado sea menos perigoso que, por exemplo, un camión en Sergude ou en algunha outra zona, porque en Sergude os coches pasan bastante máis no aire. Allí ao mellor como xa entras en máis curvas e tal, ao mellor van os coches máis despacio. Entón ao mellor si é máis alí, alí que está limitada a 30 ou 50, 50. Deben de estar a 50. Tamén están en Sergude alí por onde a escola máis tal, e Sí, os coches bueno, pasan alí. xa sabemos a que velocidades van, eso sí, sí. Sí. Entonces, é que di, o sea, a resposta que nos deron alí en Sergude foi: se queredes que haxa xente mortes, poñede un paso de Poñede peatóns. un paso de peatóns. Porque a xente que confía en que os coches van a parar. Xa. Incluso neste dos son peligrosos. Xa. Sí, tamén pedimos dous semáforos, un da farmacia e outro aquí onde a escola, pero tampouco de momento non nos... O semáforo de botón, sabe, que pois arreglar, moitas veces eses semáforos tampouco non son... É peligroso cruzar tanto pa Cruzar, sí. Aí o idea sería que as como se chama, as glorietas, unha entrada deste por aquí e outra por lado de alá. Entonces aí xa obligabas aos coches todos ao coches, camións, a entrar a 30. Entón entras a 30, pois xa das. parado rápido. Pero venche a 70 e cando den chegado alí un día se subiu un camión cargado. Un camión, porque pasas, para un coche diante. Un camión non frena en Coche quieto. E Vale. Ah. Cal é a causa ou causas que din ou que, digamos, que expoñen para que non se faga? O dos Dos pasos de peóns. O que che acabo de dicir. Claro, sí. Sí. Mortos. Medo que tanto Que aínda vai haber máis accidentalidade. Hai máis accidentes. Fano en Lalín, fano Pero é que depende de vamos a ver, non, aquí non se fan aquí nesta carretera porque non, tampouco, ao mellor en Campo Rapado igual ahora non lo aceptan. Campo Porque Rapado, realmente é unha sí, zona porque é un núcleo núcleo máis concentrado, un entón ao mellor aí núcleo pode ser máis factible que os que sí que o acepten. É dicir, en Sergude non nos Paso de peóns, semáforos, nin nada. Eu non digo semáforo, ao mellor o semáforo sí que é máis peligroso, pero un paso de peóns. Un paso de peatóns, como vaya sin botón, olvídate que é máis peligroso. Non lo veo, non. Poño unha pasarela por riba. Ou poñerlle os lombos de burro estes sí, anchos, pero Claro. É unha putada. Eso, para min o único que funciona como a de Susana, con botón. Bueno, É unha pois defensa. puñerlle, claro. Pero co paso de cebras como dan xa. Estedo, eso está vendo leches a punto. Xa. Xa. Bueno, tampouco fai falta un paso de peóns, si é máis convinte un semáforo, un semáforo. Eu pediría o O que eles viran, claro. Mellor que Claro, pois un porque semáforo además é con puntual. botón. Sí. Outro, sobre a limpeza das pistas despois da recollida de madeira por parte dos madeireiros, instar, ou se o Concello instar a que aperciba aos empresarios madeireiros para que unha vez finalizado o seu traballo deixaran as pistas un pouco en condicións, porque a veces quedan as pistas que dan verdadeira pena, eh? Con gramas, Estase instando cortezas, sobre todo por mediación de a veces quedan hasta peligrosas. Do axente forestal que leva a nosa zona para que faga todo eso, pero penso que non está facendo toda a labor de presión e de As pistas que están e de sanción asfaltadas, que xa non digamos nunha pista de monte, bueno, Deixen as pistas que están asfaltadas e que déixenas desfeitas, eh? Desfeitas, peligrosas. Outro é sobre algo que xa se falou aquí, sobre os bandos municipais solicitando a colaboración dos veciños na limpeza dos espacios públicos. Quedouse en que se iban facer unha serie de bandos para animar os veciños a que colaboraran na limpieza, bueno, a que non tiraran porcallada, máis ben, non? Nese espacio. Dixemos que era convinte facelos, dixo vostede que se iban facer e de momento non vimos ningún por aí. Xa non teño máis. Bueno, teño un, pero este non vou. Ese é moi obvio. Parao xa, así que... Non te quedes con el. Eh? Non te lo guardes. Bueno, eu teño un rogo, xa llo comentei o outro día ao alcalde. Era o de nomear fillo adoptivo a título póstumo a Pedro Pérez Pérez. Eu creo que xa que se nomean a outra xente, eu creo que Pedro Pérez estivo no noso concello, foi veterinario do noso concello sobre en torno a 30 anos. E, bueno, está dando unhas becas cada ano, bueno, cada vez menos, pero non é culpa dele, é culpa dos bancos, non? Entón, pois, eu creo que é de recoñecer o seu traballo e todo o que deixou para todos e todas, non? Moi ben. Bueno, pois poñerei a arquiveira bibliotecaria a buscar documentación para da figura de Pedro Pérez e preparar para ver si levar adiante este acordo, este rogo. E despois teño varias cuestións. Unha delas é sobre o premio Galicia Parabéns que recibiu o proxecto do Pico Sacro no ano 2017, que tiña un montante total de 388.000 euros a repartir entre o 2017 e o 2018. Creo que no 2017 eran 100.000 euros e no 2018 288.000. Consistía, bueno, na demolición da macroestructura do cumio, na sustitución da cuberta do depósito municipal de augas, na limpeza das covas, na limpeza do terreo da capela e da plantación de especies autóctonas, na rehabilitación do CIP e nos roteiros, nos dous, non? Está xa todo finalizado? Falta algo? Se falta algo, sábese cando se rematará? O único que está pendiente de rematar, vamos, a parte do roteiro, fíxose o roteiro que vai por pegado á carretera. O outro, en principio, non, ao final non entrou no proxecto, non entraba por o importe. Está pendiente de rematar porque o sendeiro non quedou, non está ben rematado, entón realmente xa é o que falta por rematar. Está tamén pendiente de pago a última certificación porque non estamos de acordo co que como quedou. Xa non estamos de acordo con que turismo nos obligase a facer o que nos fixo, porque realmente pon tramos de hormigón, tramos de zahorra estabilizada, tramos de hormigón, tramos de zahorra, e realmente aí ca pendiente que hai contra a zahorra estabilizada non é que nos creímos no seu momento xa que non era o ideal para esa. E cal pensan que é o que teñen que facer? O mellor feito sería meter hormigón que fose de distinto color, pois eso, un color máis adaptado mellor pois á montaña, pois non digo hormigón pois gris, pero ao mellor se un hormigón pois un poquiño dun color pois, tirando a terra. É o mismo desde o tramo desde o campo de fútbol hasta Milleiros. É que claro, se fixo alí. E máis é hasta o centro E máis, houbo un accidente xa, e si pasan desde, sobre todo o tramo desde o dos Piensos hasta o cruce, aquel tramo de abaixo, pasen e miren o desnivel que hai desde a carretera hasta abaixo. Xa caeu un coche alí, eh? E a pista é moi estreita. Eu alí abaixo, sobre todo abaixo, faríallo canto No, habría que facelo por a parte baixando á izquierda. Pero pa meter E pois o outro cacho hasta a curva, e pois o sea, hasta a curva alí de entres pa Canaval, hasta alí, si lle ideal sería facer pola izquierda e por outro lado pois facelo pola dereita. Sí, aproveitar os sitios onde haxa máis desnivel, porque claro, si se mete, que alí metes unha roda dun coche, paso por alí bastante, é un sitio peligroso donde os haxa, eh? Por eso digo que está ben mellor arriba, porque si tes algo, Arrimas, arriba. No, evidentemente. O rollo, alí si arrimas un pouco, alá che foi o coche, porque hai un desnivel, non sei, O que encarece o que encarece todo eso son ter que meter canalización, porque se non houber que meter canalización realmente non é tampouco non é o máis Pero tal. tamén tamén nos olvidamos de limpar as cunetas. E queda feito para moito Pero tempo. que é a mellor solución, eh? Queda, e é mellor, sí, Rellenar un motivo que fora. Sobre todo nas media pistas caña. estreitas, se hai outro tramo de cacho en ande que pasea moita xente, a xente pasa por alí bastante mangada, e sobre todo na curva aquela de Rubiá. Hai tramos que era de estudiar, se é que existe un pouco de terreno, se non pedirllo aos veciños. É que mira, a carretera é estreita. Digo, a carretera é estreita, pero sabes a velocidade que pasan por alí os coches agora? Sí, pero eu sei, no, pero é canto máis, canto mellor teño a firme, máis rápido pasa. Pasan ou pasamos. A carretera é estreita, os coches pasan a esa velocidade e non hai para onde aparcar. A min de verdad que a veces a xente maior paseando polas pistas, de verdad que me dá medo. Eu non son técnico, pero é que esas cunetas fondas rellenadas con gravilla, con grava, pa que drene por abaixo, e media caña por encima e fora. Sí. Tipo como se fixo de Arín, salimos todos por aí. Nada, meter tubos. Agua, Aí nesa zona hai que meter aí non hai que meter tubos porque non hai moitísima agua, non drena suficiente, no, por moito que con grava, eso drena igual. A agua escapa. Va arriba media caña, bueno, Mirar as solucións, eu non Eso xa entendo. non o sei, pero algo sí que habería que facer. A agua de chuvia Algo corre, desde logo a habería outra que despois de facer. drenar o terreno é limpia, iso corre sempre por baixo. Non podes encher de terra, senón salirá pola Que hai que pensar que as pistas foron feitas fai moitos anos, cando non había tanto tráfico de coches. Entonces, claro, as pistas ahora quedáronse nin tanta velocidad, pero as pistas ahora quedáronse moi, moi estreitas. Quédanse estreitas para pasar, pero dous coches pasan relativamente ben. O problema é cando se pasa encontraste con un tractor destes que hai agora grandes, así que non das é moi, eso, fanse moi estreitas. Sí, ou que encontraste con unhas persoas que se a cuneta non é fonda, andas pola cuneta. Saltan Aparcas eles. pola cuneta, sí, claro que sí. Pero a situación de dous coches cruzándose que é moi habitual e de que haxa un peatón aí tamén polo rollo. Claro, é que non, fas? sí. No, Sí, no, pero no. se cae ou atropellas ao peatón ou te botas fora O peatón ou os está dous. claro que o peatón ten que ir para a cuneta. Se é cuneta non é fonda, claro. Se é fonda xa, te tiras claro, exactamente, se é fonda xa te tira. No, hai zonas que había que pegarlle un ollo porque hai Sí, zonas no, pedrosas. Pero sí, no, nós estamos todos tamén de acordo en que realmente aí en esa zona leste o que é hacia no cruce do Pico á esquerda, realmente se ten fai moita falta. Porque sobre todo porque os coches van a pasar con moita... Ademais, incrementa o tráfico, se non deixas entrar os coches pola Por outro lado, por lado, pasan todos por alí. E hai xente paseando, eh? Nesa zona hai moita xente que pasea. Sí, pois a ver se damos metido algo da partida de remanente para meternos a Se meter non se esas pode facer tramos grandes, sí, pois usar os máis o que consideredes máis peligrosos Hai non? tramos en que están xa con mira hai algo de entradas, pois igual xa están entrando todos eses cachos e facer os onde estea máis fondos. Vale, pois. Outra cuestión que xa é un tópico típico é sobre o plan de transporte metropolitano. Neste mes fíxose a súa prórroga para o vindeiro ano 2020, cun orzamento de 1,4 millóns de euros. Entre os 18 concellos da área aportan 243.000 euros. Entonces o que nos gustaría saber a nós é canto aporta o noso concello e se nesa xuntanza se presentou algunha proposta en relación ao que xa se dixo aquí sobre o transporte. Nesa xuntanza realmente non era para falar de outro, máis que realmente aprobar tramitar a prórroga dese convenio. Boqueixón aporta sobre 8.200 euros. O que hai neste convenio que máis aporta é Ames, que realmente tamén é a que ten máis uso dese, que van de sobre 120.000 euros que aporta Ames, teu sobre 20 e pico mil euros, pero pois, o resto dos concellos, pois, realmente Boqueixón aínda é casi dos restantes aínda é casi un dos que máis contribuye, porque por exemplo Vedra creo que son 700 e pico de euros, Touro tamén por aí anda, son concellos que teñen pouco servicio motor, bueno, a nivel de usuarios. Aí o que se nos dixo, porque somos dos concellos nos que estamos, no que non houbo ningunha renuncia de líneas por parte das empresas. Entonces, realmente eses que van a quedar, ou quedan para ahora en junio, nos van a mandar o borrador do que eles entenden que sería unha distribución acorde ao que nos poida interesar a todos os concellos. Entón, aí cando vamos vaise a plantexar a todos os que temos os que estén aquí, pois vaise plantexar por parte da administración que si están de acordo ou non están de acordo, que outras cousas se plantexan para ese tal. Entón, vai haber un plazo de 2 meses para facer as aportacións, porque despois xa sería en novembro cando realmente estaría xa máis ou menos definitivo ese plan para esta zona, para a zona que nos interesa a nos, que é Boqueixón. En principio non se eliminaría ningunha línea, reestructuraríanse. O sea, miraríase Se irían a concurso para ver que empresa opta ao concurso de aquí. Agora, por exemplo, aquí agora está Lázara, está Monbús, está Mosquera, ou sea, Rías Baixas. Entón, van sair ao concurso, pois, a empresa que oferte mellores, supoño que será mellores tarifas ou mellores servicios, non sei como que é o que tipo de criterio van a ter aí para a hora de adjudicar eses servicios ás empresas, pois van ya, o sea, vai a coller esa, calquera, podemos presentar calquera empresa. Creo que están tratando de que sean pequenas empresas, non que non colla todo, pois ao mellor, pois Monbús, que as empresas, pequenas empresas que poida haber, pois que se poidan, para que non hai outras empresas que, creo que, por exemplo, Mougán queixábase de que si eles non van a poder competir con nadie, porque ao mellor oblíganlle a ter un determinados autobuses de determinada capacidade ou tal, cando realmente non ten capacidade para adquirilos. Pois vai pasar a P&G ou un destes, porque realmente non teñen eso mellor suficiente, vanse ter que dedicar solamente a excursións. Excursións e rapaces. Pero é que ahora sí, pero é que ahora o dos colexios vai ir incluído nestas rutas de Entonces sí que se Por eso tan... Claro, é que é a opción que teñen, é facer eso unha UTE contra varias tal, é competir. No, pero non no, vamos a ver, a nivel de para moitas cousas si é conveniente, non digo un mastodonte de empresa, pero non, a unha empresa que teña un tamaño relativo. Pois ten mínimo un 10 que teña 10 autobuses. Pero Mougán que ten dous ou tres. Mougán. Pellé tamén debe ter catro ou cinco. Tamén que vamos a ver. Eu non creo que teñan 10. Outra cuestión é que neste mes tamén de marzo a Deputación presentou o plan de conservación de vías provinciais. O Concello de Boqueixón está no grupo 15, conxuntamente con Arzúa, Pino e Touro. Está orzamentado para estes 262.174,84 euros. Saben se hai algunha actuación aquí ou é que conxuntan todo e despois algúns levan todo e outros nós nada? <laughs> máis ou menos. O ano pasado tamén houbo unha actuación e faltaron aquí 700, meteron un piche aí a 750 metros aquí na carretera da Diputación. Aínda vían pintar agora hai pouquiño, e aparte cando vían pintaron mal. Houbo que darlle chamaron ao ingeniero para que viñese pintar aí vindo para aquí había un cambio de rasante que non estaba pintado, que aí podíase adelantar. Entón realmente, pois, realmente non a Diputación ahora en principio temos aprobado o enlace aí no campo da festa de Boqueixón, que está aprobado, se leva aprobado desde abril do ano pasado, aínda está así, aínda está sin executar por parte da, estaba adxudicado, logo adxudicado a outra empresa, que é a Excavacións Candal, e a ver si o fan dunha vez, pero pois pode ser. E como última cuestión, saben que a Ponte de Ledesma vaise a presentar como candidata aos 28 edición dos premios do Colexio Oficial de Arquitectos. Non sei se estaban ao tanto deso. Estamos, sí, estamos, enteramos de que sí, pero realmente o arquitecto que fixo a obra de restauración que fixeron no 2016 fixo algo. Por eso lle preguntaba tamén. Era con doble sentido. <laughs> Porque eu realmente tamén, que si a persona que fixo ese proxecto de rehabilitación ten algún mérito, vamos, que realmente lle facer non fixo, pa mí que non fixo nada. É que non, mira, este ano co campo de traballo fixo unha limpieza, fixo unha tal, e, joder, realmente non, e non fixo falta ningún proxecto, había que facer unha limpieza con acorde ao que día o sentido. Non foi a idea de plantar aquela foto no campo. É un auténtico adefesio. Eu creo que foi da mesma persoa que a puxo no colexio, non? No colexio tamén hai unha fonte que nunca Non sei, igual estou esa, a que está ali, a que estaba aquí diante do concello, non? Sí. A da ponte. Arriba foi Santos, no seu momento, me parece. A de... Hostia, é un adefesio. Eu onte cando Era cando tiña a empresa de pedra. O domingo cando pasei por alí dixen, pero hai que ter hasta mal gusto, eh. E a da ponte igual tamén. Pero do ponte non é a que estaba aquí diante. Sí, pero tiña pedra. Claro, por eso igual foi tamén. No, non creo que fora a que estaba aquí diante da ponte, non me sona. No. Seguro. Claro. Aquí non había unha aquí había unha fonte. É probable, sí. No, pero non. Eu non sei. Non estou seguro, pero non sei non sei que tuvo que Será estaba un adefesio, eu ali é que Mais que pintar? Sí. Eu non sei que Ali a fonte, se tovese a auga que vén da fonte de arriba, que se vai por aí abaixo, se tovese conectada cunha manguera pa aquela, tovese sempre alí tirando, eso sería o ideal, non con agua municipal, non con agua da traída. Non sei se pinta nada, se non pinta nada. No seu momento os veciños aplaudiron. Sí, vale. No. As cousas son como son. Os veciños Tamén queda quitado. Despois cambiamos, bueno, vale, pero no seu momento A ver, eu Tamén supoño que no seu momento aplaudiron plantar alí aqueles álamos que había alí. Eu aplaudiron cando viron que estaban sin eles, eh. E outras cousas tamén que hai por aí, algún, a veces algún elemento por aí, algunha cousa que tamén os veciños parece que aplaudiron e vaia. Sí, fálase da fonte, pero do palco. A realidade é Outra máis. Ese aínde eu creo que é peor. Pero hai máis, é moi por descontado, pero a fonte parece que leva menos tempo que o palco, e dicen, O palco pero que? creo que agora que non lle tires, eh. Creo. Bueno, hai xente da ponte. Pero Tiraron o respeto porque non O palco, eu tamén falei con unha no, mira, Non se fixo un palco pensado, ustedes porque eu aínda estaba ali. É probable. Eu tampouco non me gusta, pero que non me gusta, que non me gusta, pero Ali no pero Ademais está ali na entrada. Era o campo de festa que tiña, non tiña. algo que está descoidadísimo por parte do Concello é Quián. Quián? Por parte do Concello. Pero o Concello o Concello en Quián, escoita, da cancela aquela pa dentro non é o Concello, eh? No, xa o sei, pero está desaproveitado o que o pero, Concello lle podería sacar aquí. Pero é que tamén estaba desaproveitado por parte da escola, que realmente tiña aquel todo abandonado, e non tampouco non daban moita accesibilidade a poder usalo cando realmente ahora se vai poder usar para desde a todas as asambleas ou porque hai un salón de actos acojonante. Hai alí o que hai, non? Pero bueno, do parte do Concello xa, si pasas por alí, debe ser a zona máis oscura. Pola mañá, de noite sí. Cando fixeron eles aquela pista... No, cando fixeron a pista había farolas. Pero que retiráronas, non deixaron porque estaba aquelas eran con cableado por subterráneo. Arrancaron todo, fixeron, e agora claro, agora non se vai poñer farolas de brazo e levar a corriente, a luz por arriba, por poste. Tamén temos pedido cambiar a ponte de abaixo. Facer que ver si xa que están agora a medio rural, está moi tal con ese, facer e coller a curva, facer a curva máis larga por unha especie de ponte, unha especie non, un ponte novo por fora do outro. Aproveitade con este conselleiro que vén dúas veces por semana, eh? O sea, que ten encantado do sitio, entonces aproveitade e sacarlle. Bueno, está preparando alí o pazo de Quián, aquilo fai pode facer alí xuntas de traballo. Levanta a sesión e pois seguimos. Bueno, levantamos logo a sesión e seguimos falando. Exacto, ahora preguntar o que irades. Membros da corporación non a pagar.